Galicia docemente está ollando o mar. Ten vales e montañas e terras para labrar. Ten portos mariñeiros, ciudades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia é unha nai, velliña, soñadora. Na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala.